Ribeira seguirá sen reforzo no seu xulgado. Profesionais piden que toda a cidadanía teña acceso á xustiza e non se retiren competencias en detrimento dos tribunais que están fora das grandes cidades. É unha demanda que se leva facendo anos en Ribeira, pero unha vez máis o Goberno Central desoe a reivindicación dunha cuarta sala para o xulgado do municipio. A pesar de anunciar un plan para reforzar os tribunais de instancia, seccións de audiencias provinciais e xulgados especializados en violencia sobre a muller, non se atende esta demanda para Ribeira. Polo que sabemos, creáronse novos órganos xudiciais, pero prácticamente están nas capitais de provincia. En Santiago, neste caso, creouse a sección de violencia da muller, a Plaza 1, pero o resto creo que van para as capitales de provincia. En general, agora vexo moi difícil que as poblacións que non son capitales de provincia, como Ribeira ou como Vilagarcía ou como a Carballo, é moi difícil que se lle asigne un xulgado, porque creo que non está na mente nin do Consello Xeral da Organización do Poder Xudicial, nin tampouco do Goberno, nin siquera das comunidades autónomas. E lamenta que todo parece indicar que se están a retirar competencias aos xulgados de fora das cidades ou das capitais de provincias, como a eliminación da xurisdicción de violencia de xénero do Tribunal Ribeirense. Un xulgado novo por si solo en Santiago non estaba xustificado poblacionalmente. Daquela foi preciso arrastrar a competencia de Padrón, Arzúa, Negreira, claro, pero non lles chegaba. Ainda así non lles chegaba. Houve que botar man de Ribeira, porque Ribeira solo tiña un número de asuntos en violencia contra a muller de máis da mitad do que tiña Santiago. E así é como lle salen os números, e nos criterios deles lle xustifica a creación dun xulgado, pero xa é por outros criterios, xa non ten nada que ver con que eso sexa un beneficio para as víctimas. Argumentou que esgrimiron para intentar frear a creación do xulgado de violencia sobre a muller de Santiago, que entrou en funcionamento este xaneiro, xa que os profesionais consideran que isto suporá un paso atrás para as vítimas. O Colexio de Abogados da Coruña interpuxo no seu momento un recurso contra o decreto, que aínda non ten sentencia. E, bueno, neste intre o que ten ocorrido é que me parece que foi o xulgado de Xátiva que inicialmente se lle había sacado a competencia tamén en favor de outro xulgado, agora ditouse un decreto que retrotrae a situación e volve a conceder a competencia a Xátiva, creo. É un caso aislado, pero, bueno, tamén pode ser un inicio, non? As cifras falan por si solas e apunta que o xulgado especializado de Santiago ten xa 68 asuntos. Isto leva camiño de que se vai a bloquear, pero vamos, rapidamente. Polo momento, Ribeira xa perdeu esta competencia, pero segue a acumular miles de asuntos por atender. Porque que pasa? Que este xulgado de violencia de Santiago non funciona como xulgado de guardia. Entón, nin despois da tarde, os sábados e domingos, non funciona. Perdón. Entón, quen ten que suplilo son os outros xulgados. Neste caso, Ribeira ten que funcionar como xulgado de guardia, entendeu? Pois os sábados e domingos, se hai algo así urxente que non poda esperar. Ante esta situación, os abogados seguirán reivindicando que Ribeira recupere a competencia en violencia sobre a muller. Teremos que seguir insistindo en que a melloría de xusticia sea para todos, non só para as capitales de provincia. Penso que as poblacións que non son capitales de provincia non poden ser discriminadas nin perjudicadas deste xeito. Entonces, sempre vai a seguir facendo falta outro xulgado, porque, lamentablemente, a litixiosidade vai en aumento, por moito que queiran inventar medios alternativos de solución de conflictos e todo demais, eu penso que vai a ir en aumento, a población vai en aumento, non sei como se pode prestar un servicio público como é o da xusticia dignamente se non é aproximando aos cidadáns.
A lista de espera para procedementos sinxelos está a ser moi longa. Antes de interpoñer a demanda, ti tes que intentar unha solución do conflicto extraxudicialmente. Ese intento mínimo, dilátache entre 1 e 2 meses. Según, no mellor dos casos, porque pudera ser que ainda che dilatase máis. E despois tens que presentar a demanda, e ainda presentando a demanda, a mellor facilmente que che tarde máis non sei, pero por decir algo, 1 ano e medio. Desde que o cliente entra pola porta e che plantexa o problema hasta que ten unha sentencia, a mellor podelle pasar eso. E procedementos que son ser rápidos como un desafiuzamento por impago estáse a alongar ata os 4 meses, segundo concreta Alfonsín, polo que urxe a necesidade de contar con medios para desatascar o colapso do sistema. Hai que dota claro, non hai outra. Tese que dar máis medios ou axilizar os trámites de outro tipo, pero claro, se ainda por riba os complicas máis, porque ti, en vez de poder, cando ti podías presentar a demanda xa directamente, tes que facer un trámite previo como intento de solución do conflito que sabes que non vai chegar a ninguna parte, porque nós xa antes intentábamos, antes de acudir ao xulgado, chegar a acuerdos ca outra parte. Os abogados, vamos, sempre hai algunha excepción, pero en líneas xerais os abogados sempre intentamos solucionar o conflicto evitando o acudir aos tribunales.